Bueno, bo día a todos e a todos outra vez. Imos dar comece esta convocatoria deste pleno extraordinario do Concello de Fene de 23 de xaneiro do 24 co único punto norte do día que é o sorteo das mesas, dos membros das mesas electorais con motivo das eleccións ao Parlamento de Galicia do día 18 de febreiro de 2024. Cando queirades. A ver, compartir que nos hemos perdido algo, venga. Que en vez de imprimir, se queredes, vos pasamos o listado ao correo. Non foi ese comentario, pero... Eso sí, pero las risas por el comentario de Rocío nos las hemos perdido, ¿eh? Pois entón, se xa está todo listo, damos por rematado o pleno. Moitas grazas a todos e a todas.